E se vos dixese que todo o que damos por feitos sobre a forza, o poder e a sabedoría está, en realidade, completamente ao revés. Nesta viaxe imos mergullarnos nos textos antigos que agochan un patrón, un fío conductor ben sorprendente, un que lle dá a volta por completo ás nosas ideas sobre quen é de verdade forte neste mundo. Moi ben, pois imos directos ao miolo do asunto. Aquí temos a tensión fundamental que o explica todo. Dúas lóxicas, dúas maneiras totalmente opostas de ver o mundo. Por un lado, a sabedoría dos homes, que se basea na forza, no poder, na razón, e polo outro, a sabedoría de Deus, que aposta ni máis ni menos que polo contrario, humildade, debilidade, confianza. Parecen irreconciliables, non si? Pois imos ver como esta contradición tan bestial se resolve. A ver, para entender de verdade este conflicto, temos que facer unha pequena viaxe no tempo. Primeira parada, Xerusalén, alá polo século VII antes de Cristo. Imaginemos a escena. Un reino pequeniño, que se enfronta a unha ameaza que podería borralo do mapa, un dilema que vai poñer a proba a súa propia alma. E aquí é onde entra en xogo a lóxica dos reis, a sabedoría do mundo, non? O reino de Xudá está literalmente contra as cordas. Ten en riba a sombra do xigantesco e todopoderoso imperio asirio. O cálculo político é, pois, puramente pragmático. A ver, que é mellor? Renderse, pactar co inimigo e converterse nun estado vasalo ou ser completamente aniquilado? Sendo realistas, non parece que haxa outra saída. É un mal menor para evitar a destrucción total. É lóxico. Pero no medio de todo este cálculo político, érguese unha voz que o rompe todo. A voz do profeta Sofonías. E a súa perspectiva é sinxelamente a contraria. Para el, poñer a confianza nun poder terreal é traicionar a alianza fundamental, a que teñen con Deus. El advirte de que un pacto con Asiria non é só unha manombra política, ollo, é un cabalo de Troia cultural. Significa adoptar os seus costumes, a súa forma de ver a vida, e ao final, claro, os seus deuses. Sofonías teno clarísimo. Esa traición vai levar a unha catástrofe moito peor que a militar, a perda total da súa identidade, da súa misión. É un camiño directo cara ao que el chama o día da ira. Pero atención, porque o realmente fascinante da mensaxe de Sofonías é que non acaba aí, na desgraza. Non, a súa advertencia non é a última palabra. No medio de toda esa escuridade, el acende unha luz de esperanza. Unha esperanza que, eso sí, non é para todo o mundo, para nada. Está reservada para un grupo moi, pero que moi específico de xente. Eses son os Anabim. Quedímonos con esta palabra. En hebreo significa literalmente os encurvados, os que están dobregados. E non se refire aos poderosos nin nos grandes estrategas. Reférese a eses que recoñecen a súa propia fragilidade, a súa total dependencia. Son os humildes, que en vez de confiar en pactos políticos e exércitos, atopan o seu único refuxio en Deus. Esta é a clave de todo. A súa verdadeira forza non está no que posúen, sino nesa confianza, unha confianza inquebrantable. E ollo, que ninguén pense que isto é un caso illado, para nada. É un patrón que se repite unha e outra vez. Se botamos unha ollada aos salmos, por exemplo, ao Salmo 145, que vemos? Pois o mesmo, unha e outra vez. A quen defende Deus sistematicamente? Vellamos. Aos oprimidos, failles xustiza. Os famentos, dalles o pan. Os encadeados, libéraos. Levanta os que están abatidos e ampara os máis vulnerables, o estranxeiro, a viúva, o orfo. A mensaxe é contundente. A lógica divina está sempre, sempre, do lado dos que o mundo considera insignificante. Ben, pois agora imos dar un salto adiante no tempo. Un bo salto, de varios séculos. Aterramos na buliciosa cidade de Corinto, xa no século I. E ali, o apóstolo Paulo está observando esta mesma lóxica divina en plena acción. Pero preparademos, porque el vai levala a un extremo aínda máis radical. Paulo chega e diles aos corintios algo así como: a ver, sede honestos, mirade ao voso redor, quen forma parte desta comunidade nosa? E a resposta é ben clara. Non son os grandes sabios, nin a xente poderosa, nin a alta sociedade. Non, son xente do común, persoas que para o mundo, pois case nin existen. E aquí ven o xiro xenial de Paulo. Isto non é un accidente, é o plan, é así a propósito. E aquí é onde Paulo nos desglosa a estrategia divina, casi como un plan en 3 pasos. Primeiro movemento. Deus escolle o que o mundo chama loucura, para deixar en ridículo aos que se creen sabios. Segundo, escolle a debilidade, para confundir e humillar o que é forte.
E terceiro, e este é o máis desconcertante de todos, escolle o que non é, o insignificante, o cero á esquerda, para reducir a nada o que o mundo considera que é algo. É, nin máis nin menos, que un emborco total e deliberado de todas as xerarquías humanas. Entón, cal é a clave de todo isto? Onde está o truco? Pois o punto crucial é que a sabedoría humana, a sofía dos gregos, funciona coa calculadora na man, coa lóxica pura e dura da razón, pero a sabedoría de Deus, esa opera cun sistema operativo completamente distinto, a lóxica do amor. E ben sabemos que o amor non entende de cálculos, de feito, a miudosa ceicía razón e abre camiños que a nosa mente sinxelamente é incapaz nin de imaxinar. E todos estes fíos que fomos seguindo ata ahora, o Sanabín de Sofonías, a loucura escollida por Deus segundo Paulo, todo isto confluye, desemboca e alcanza o seu cumio absoluto nun dos textos máis revolucionarios que existen, as Benaventuranzas. Poderíamos decir que son o manifesto, a declaración de principios do reino de Xesús. Escoitemos con atención, porque aquí resoan todas as ideas que vimos. A primeira declaración xa vai directa ao corazón do asunto. Benaventurados os pobres de espírito. E quen son estes? Pois son, precisamente, os Sanabín de Sofonías, son os débiles de Paulo, son os que non confían na súa propia autosuficiencia, senón que se abren por completo a Deus. E para eles, a promesa é total, o reino dos ceus é deles. E seguimos cos paradoxos. Benaventurados os mansos, porque eles recibirán a terra en herdanza. A ver, nun mundo onde a terra se conquista a base de forza e de poder, resulta que a herdanza é para os non violentos, para os mansos. Unha vez máis, a lóxica do mundo queda patas para arriba. E a cousa non para, non. Benaventurados os que teñen fame e sede de xustiza, porque eles serán saciados. Ollo, aquí non se vende a resignación pasiva, non. O que se vende é o desexo ardente, a fame, a sede por un mundo máis xusto. É unha promesa de que esa loita, esa fame, ten sentido e será satisfeita. E para rematar esta pequena selección, a bendición para os que traballan por la paz, os que construen pontes onde hai muros, no medio do conflicto. Eles serán chamados fillos de Deus. Se o vemos todo en conjunto, decatámonos de que isto non é só poesía, non son frases bonitas, é, nin máis nin menos, que a carta magna dunha nova humanidade, unha fundada na compaixón, na humildade e na paz. Entón, con que quedamos de todo isto? Cal é a mensaxe final? Pois moito cuidado, porque non se trata de facer unha apoloxía da miseria ou de celebrar a debilidade en si mesma. Non van por aí os tiros. O punto é moito máis fondo. Trátase dunha auténtica revolución na mirada, un cambio radical de perspectiva, e chegar a descubrir que a verdadeira forza, a de verdade, agóchase na humildade, e que a sabedoría máis profunda está na confianza e na compaixón. A mirada de Deus, sinceramente, non funciona como a nosa. De feito, todo este percorrido podería resumirse nunha sola frase, unha que Paulo toma prestada do profeta Xeremías, e di así: o que queira presumir, que presuma no Señor. A mensaxe é demoledora. Se vas sentir orgullo de algo que non sexa da túa intelixencia, nin da túa forza, nin das túas posesións, que o teu orgullo sexa comprender esta outra lóxica, esta sabedoría que o vira todo do revés. O foco do noso orgullo queda completamente recolocado. E todo isto deixanos cunha pregunta final, unha para levar para casa e darlle voltas. Tendo en conta esta lóxica invertida que estivemos a explorar, onde estamos a poñer nós a nosa confianza? Onde buscamos de verdade a nosa seguridade e o noso orgullo? No poder que se ve, no cálculo frío do mundo, ou nesa forza agochada que hai nos humildes? A resposta, quizás, o define todo.